participativa todo, coas asociacións. Entón, esa experiencia foi me dando a idea, cando cheguei a Teo, porque eu non sou de Teo, de que había que facer unha asociación corrixindo aqueles defectos que eu había visto anteriormente nas asociacións. Entón, había que facer unha asociación de mulleres e homes feministas. Entón, claro, estábamos fartos de ver que se nos insultaba feminista, pero non mulleres e homes. Non creían no feminismo, o sea, insultábasenos. Dice, es que é feminista, con asco. Entón, había que fazer unha asociación onde ingresasen os homes e visen, coñecesen, de viva voz, o que nós perseguíamos. Nós non perseguíamos quitar ao home, senón que queríamos equipararnos co home. Os homes que entraron na nosa asociación, nun principio, entraron por simpatía ao marido de algunhas das socias, pero foron vendo que efectivamente tiñamos razón. Tiñamos razón cando decíamos, por que tes que ser sempre o protagonista e deixarnos a nós atrás? Por que cando un home se dirixe a unha muller, se dirixe con compasión, a neniña, a rapaciña, con pena hacia nós? Entón, foron vendo que as reivindicacións nosas eran de equiparación. Non queremos quitarche o sitio, queremos ocupar o sitio que nos corresponde. Entonces intentamos explicar desta, eles entraron e siguen entrando. Ahora mismo, en Test por a Igualdade, hai un 37% de homes no resto de mulleres. E siguen, o sea, están atentos. Como vexo que están atentos os homes que estades ahora aquí. Entón, Test por a Igualdade, que estrategia se tiñan? Estrategia, ingresar os homes. E segunda estrategia, darle empoderamento ás mulleres. Terceira estrategia, formación ás mulleres. Cuarta estrategia, cultura ás mulleres. E os homens, claro, que estaban, pero principalmente, como as mulleres somos as que estamos máis para atrás, había que darle axuda ás mulleres. Como a nosa asociación está metida xustamente en unha aldea, teño que explicar o difícil que foi falar de feminismo ás mulleres da aldea. Porque pasaban por aí e dicen, por que non entrades na asociación? É que vostedes son estudiadas. Non, somos estudiadas algunhas, outras non somos estudiadas. Tedes que entrar para ver o que falaban, para que decir, pois iban para a misa, pasaban, miraban, pero non entraban. Costou moito traballo entrar cas mulleres da aldea, moito traballo. Entonces, ao principio, entrade, vos vamos a enseñar ordenadores, vamos a enseñar como traballar con un ordenador, vos vamos a enseñar inglés, entón vamos a enseñar que cousas, a dar conferencias. A nosa asociación viñeron a dar conferencias mulleres do feminismo galego, creo que todas, Rosa, Carmen, Luz da Riva, Carmen Avendaño, en fin, todas as mulleres feministas viñeron a Teo a falar. Todos os homes e as mulleres empezaron a entender o que era o feminismo. Empezaron a entender o de viva voz, de xente que estaba na actividade. Entón, que dixemos? Cultura, formación para a saúde. Pois temos un ciclo de conferencias falando de saúde, desde que nace a muller hasta que morre. Todas as enfermedades propias da muller, que tamén algunhas son dos homes, como por exemplo pode ser a presión sanguínea. Despois falamos intentamos darlles, que veíamos que cando había un debate nunca eran as mulleres que se levantaban, había vergonza por parte das mulleres a preguntar, sempre eran os homes que asistían a nosa asociación. Entón, que fixemos? Fixemos un curso de oratoria, donde as mulleres les enseñamos que non había ningún problema en poñerse de pé, en falar, como mover as súas mans, como impactar a voz hacia o público, les enseñamos eso. Despois fixemos outro curso, tamén había pouca autoestima nas mulleres. Como vamos tener autoestima as mulleres? Non sei agora, porque non teño nenos pequenos, pero a mí, empecéme de escoitar, as nenas non contestan, as nenas non din eso, as nenas non se sentan así. Era unha educación para agacharte, para quitarche autoestima. Entón fixemos, levamos 8 anos facendo cursos de autoestima con moitísima
moi bons resultados, porque aí entraron mulleres desfeitas, mulleres que viñan desta educación paternalista, viñan mulleres maltratadas, que empezaron a entender que sí, que cada persona ten os seus propios valores. Decía que non hai nada peor que unha persona que non se quere a si mesma. Non hai nada peor. Todas as persoas teñen cousas boas e cousas malas. Entón, enseñamos nese curso de autoestima aos homens e aos mulleres que estiveron que non hai problema, que cada un ten os seus propios valores. E ao mellor sei moito dunha cousa, pero non sei nada de outra. E se va a compañera que está ao lado, sabe moito da cousa que eu non sei e eu estou aprendendo dela. Entón, a cuestión é que despois dixemos, deste mismo ciclo de autoestima, saliron, por que non facedes unha escola de teatro, e facedes un grupo de teatro e vades a actuar por aí polo mundo. E fixemos un grupo de teatro donde estas mulleres, a maioría xa que saíron dos cursos de autoestima, subiron ao escenario e non querades ver que transformación. O sea, era como algo distinto. Aquela muller que viña así, despois estaba no teatro e falaba, empataba e decía, aquilo era unha satisfacción. Entón, ese foi outro dos temas que nós tratamos. Outro tema que tratamos, e que seguimos tratando, é a desinvisibilización das mulleres. Históricamente, houve mulleres pintoras, escritoras, ceramistas, artesanas, de todo, pero non se coñece, solamente se coñece nos homens. Pero non se di que de Xoán Ramón Jiménez a maioría dos escritos que os facía a súa muller. Pero estaba oculto. Entón, que entramos, que facemos? Sempre eran ideas. Que facemos sentadas? Todas. Vamos a visibilizar mulleres pintoras, mulleres artesanas, mulleres artistas plásticas. Entón, que fixemos? Dúas compañeras, máis eu, por todo Galicia, buscando onde hai unha muller que pinta, onde hai unha muller que ten artesana, onde hai unha muller que fai grafites. E con eso fixemos un libro que nos patrocinou casualmente a Xunta de Galicia, que é este libro, que se titula 100 mulleres galegas artistas emerxentes. 100 mulleres galegas. Podíamos haber feito 500 mulleres galegas, porque encontramos moito material. Si, hai fulano e tal. Incluso aquí hai mulleres que pintaban na cociña da súa casa, encima da súa mesa, porque non tiñan sitio. Bueno, pois moitas das mulleres que están ahora mismo neste libro recollidas son agora, non son emerxentes, son xa coñecidas. Hai mulleres que están en París, dirixindo unha galería de arte, outras en Nueva York, porque o libro distribuíse a través da Organización Cervantes polo mundo inteiro. Entonces, como o libro, cada unha das pintoras, cada unha das artistas puxe o seu mail, están sendo chamadas de todas partes do mundo pois para falar sobre a arte, para falar sobre a arte galega, pero hai 100 mulleres galegas, gracias a esta humilde asociación de TEO, coñecidas, e que además están empoderadas. E agora paso a falar do empoderamento rosa. Porque as mulleres non querían participar en política? Eu participei en política casi de casualidade, porque como estaba na asociación de vecinos e pelexaba por todo, e iba a protestar ao Concello antes de que morrera Franco, pois cando os partidos fixeron as súas listas electorales para as primeiras eleccións, acordáronse de mí. Bueno, pois que casualidade, a mí me viñeron buscar todos os partidos, varíalles a todos. Claro, é moi lindo. Dádeme os estatutos, a ver que digo o PSOE, a ver que digo o PC, a ver que digo a Alianza Popular, que era en aquel momento. Entonces, con eso sempre elixí PSOE. Esa a historia da miña vida sempre foi así, unha serie de casualidades, algo que non busquei nunca. Hasta entrar no Parlamento entrei de casualidade, porque da lista que presentaba o PSOE, a primeira muller que iba era eu, e iba no 11. A dos Contes, número 11.
Entonces, claro, o de menú 10 dimitiu por razas personales, entre eu, casualidade. Tremenda casualidade. Son todo casualidades. Pero tamén eso me hizo entender que as mulleres tiñan que estar en política, E desde dentro do PSOE, claro que pelei para que as mulleres estiveran en política. Hai que poner mulleres nas listas, decían os compañeros. Se non hai mulleres, son as mulleres pois actúan, pero teñen que ir un 25% de mulleres. E así empezamos a pelear. Éramos dúas no Parlamento, unha de dereitas e unha de esquerdas, cando eu estaba. A de dereitas miraba para min e eu miraba para ela, porque era un único que teníamos en común. Así foi a historia da asociacionismo. Entón, desde aí salimos un convencemento de que as mulleres valíamos para a política. Bueno, eu cando me presentei sacamos dos concelleiros, pero a seguinte vez sacamos o doble. Xa dixen, voto a Rosa, non voto o PSOE, voto a Rosa. Que é como se fai nos pueblos. Nos pueblos votase as persoas. E votase tamén as boas xestións. Cantas persoas fan boas xestións. Bueno, eu pude ser alcaldesa porque foi a que ganei as elecciones, faltaban un voto e non me diron a mí. Pero bueno, son historias que pasan. A historia, o que eu acababa de dicir ahora mismo, empoderar mulleres, darlle esa confianza de que sí podemos facer ben a escola. Eu aos 55 anos entrei, quixeme empoderar máis. Eu na minha xuventud fixen un estudio de perito mercantil. Eu quería ser máis empoderada, porque estaba segura que si solamente as persoas con coñecemento tiñan opción a entrar nas listas. Entonces entrei aos 55 anos na Facultade de Periodismo e fíxeme periodista. E traballei como periodista, sabedes en que? Desinvisibilizando mulleres. Por iso que me persigo o tema. Eu tiña unha sección no Correo Galego que era entrevistar a mulleres que fan cousas diferentes. Entón, entrevistei unha cera que levaba todo o equipo de comunicación da empresa Estable, con 3.000 empleados. Outra muller que era corredora de carreiras, outra muller que era capitán de barco de pesca. Anda buscando a muller que se encontraba. Vaya se encontraba mulleres diferentes. Tamén aí traballei. Por iso que eu quero ser aquí unha persoa práctica, en que traía un escrito a tua intervención deu-me idea de que tiñe que falar desta maneira para completarte, porque hai que completarte. Entonces, ahora mismo tesis por a igualdade que empezamos 4, ten 400 e pico de socios, homes e mulleres. Homes que cando hai algún anuncio ofensivo contra nós son os primeiros que nos avisan. Oye, que agora o Campo Frío fixo un anuncio que é sexista. O sea, eles colaboran xa con nós, porque por fin entenderon que injusto ten que ser estar toda a vida soportando que eres inferior, que ti naciches para cuidar, que non naciches para outra cousa. Aos homens para mandar, as mulleres para obedecer. Non. Entón, esa é a loita que estamos neste momento. Eu agora, cando vexo o Parlamento de Galicia, que hai máis mulleres que homens, sonríome, e dame gracia. E fago historia, cos meus 75 anos, fago historia dicindo, aquí houve un traballo, das tuas compañeras, das outras compañeras, da xente que dixo, non, por aquí non podemos seguir. Entón, seguimos polo camiño que nos queremos. Vamos con estrategia. Se alguén chorou este 8 de marzo pasado, quizás fomos as feministas vellas, porque dicíamos, bueno, e agora cando morramos nós, porque aquí a xente xoven non se implica, non entra, tiñamos esa preocupación. Agora cando morremos nós, que vai ser? Isto vai parar. E cando vimos que tanta xente xoven, batuqueando, berrando, gritando, por aquí non pasamos. Sentime feliz e tuve que chorar, non quedou outra. Entón, ahora mismo temos a xente xoven a favor. Temos outra vez o enemigo que está aparecendo unha cosa que se chama Vox. Eu dixen que non iba a falar nunca máis dele, pero si eles van contra o feminismo,
eu vou contra eles, con todas as forzas que me queden, vamos ir todas contra eles, que ahora que conseguimos a paridade, nos vades quitar a paridade. Ahora que conseguimos a aprobación do aborto, nos vades quitar outra descenso. Ahora que conseguimos ir nas listas electorales, nos vais a quitar eso. Non lo consentimos, non lo consentimos. Entón, eu que estou aquí con mulleres sobres, quero dar esta mensaje. Todo o que facemos polo feminismo, pola reivindicación feminista, todo ten unha compensación. Inda que vos parezca que estar ali en Teo, se vedes onde estamos, nunha escola rural, no piso que era dos mestres, pequeniño, ali hai unha biblioteca, ali hai un aula de informática, ali damos inglés, ali dase yoga, ali todo o que se nos ocurre faise ali. Entón, iso non ten repercusión, claro que ten repercusión, porque iso é envolvente, iso é encadenante, iso é a palabra que ti está alguén que está absorbendo. Entonces, traballar, pero traballar sempre con estrategia. Ter estrategias que nos leven a lograr ese fin que nos propuxemos. O feminismo é algo grandioso. O feminismo non é o contrario do machismo. E damos conta que isto que estou dicindo, hai un artículo escrito por mí no Correo Galego do ano 1983, ¿sí? 1983. Eso. 73 era. Eso, despois de ganar eleccións. Os 70 anos. Hai un artículo escrito por mí que se titula así: o feminismo non é contrario do machismo. Vamos conta, desde aquela, porque xa había unha estrategia, xa había un estudio do que pasaba. Entón, que pasa en Cuntis? Que pasa en Cuntis? Non están as mulleres, acuden as asociacións, non acuden. Por qué? Porque non acuden os homens. Todo unha serie de estrategias. Eso é o que temos que facer. Entón, non sei se iso tiña aquí escrito para lermos, pero decidí non falar. Foi me quedes.